Ni se han molestado en justificar la necesidad del complemento específico en la creación del puesto de oficial de segunda actividad. Ustedes se están riendo de sus empleados públicos presentando esta modificación de la RPT y nosotros, como ya he dicho antes, no seremos cómplices de esta falta de respeto con ellos. Votaremos en contra. Muchas gracias. Gracias, señor alcalde. Bueno, las tres intervenciones van un poco en la misma línea. Hablamos de RPT, hablamos de relación de puestos de trabajo, de autoorganización, de lo que no se habla es de la potestad del equipo de gobierno para autoorganizarse. Está claro que nosotros podemos considerar, y así lo creemos, que es necesaria la creación de la plaza de jefe de área de urbanismo por los motivos expuestos. Consideramos que es una motivación más que suficiente. Tenemos un plan general y la oposición lo ha reclamado en muchas ocasiones que se pudiera sacar para adelante, y es lo que pretendemos. Seguramente cada uno de ustedes crearía un puesto distinto, seguramente, y veríamos necesidades distintas, porque tenemos ideas distintas y nos autoorganizamos, pues lógicamente cada uno como creemos que va a funcionar mejor. En relación a lo que es sistema de provisión, que lo mencionaron todas las partes, libre designación. La libre designación viene recogida en la legislación vigente laboral. O sea, no es un sistema de provisión ilegal y no es que incumpla la legalidad. Aparte de lo que traemos aquí, no es unas bases para dotar la plaza. Estamos trayendo un puesto, la creación de un puesto que recoge varios sistemas de provisión distintos, no solo la libre designación. Si al final el equipo de gobierno opta por ese sistema de provisión y no otro, sí podremos hablar de si es el sistema adecuado o se realiza de la manera adecuada. Pero porque el puesto recoja varios sistemas de provisión, no incumple ningún tipo de legalidad. En relación a valoraciones de los puestos, que se hizo hincapié por todas las partes, esta RPT que tenemos es la RPT que está en vigor. Se valoró en el 2008, se modificó en el 16 y lo que se modificó se aprobó y lo que no se modificó se ratificó. Con lo que es la valoración que tenemos. Tenemos una hoja que recoge todas las valoraciones de los puestos de trabajo, cómo hay que valorar los específicos. Y la ley recoge los complementos de destino. Nos gustará, no nos gustará, entenderemos que puede ser actualizable, pero es la que hay. No es ilegal en ningún momento, es la que está en vigor. Y la dotación de ese puesto de nueva creación se hizo basándose en la jerarquía y en los complementos específicos que tienen ustedes a su disposición, en donde marca toda la puntuación que requiere cada puesto. No es verdad que en el Ayuntamiento de Culleredo la jerarquía máxima sea jefe de servicio. Aquí recoge jefe de negociado asimilado, de sección asimilado, de servicio asimilado o de área o asimilado. El jefe de área de urbanismo ya existía hasta el 2008. No es una invención nueva, no es un puesto nuevo, existía. En su momento se decidió por aquel tipo de gobierno que era una plaza amortizable. Ahora creemos que se debe volver a crear para dar un empuje al plan general. Por tanto, no es un invento nuevo. Ya hubo un jefe de área de urbanismo y existe dentro de los factores de valoración esa posibilidad. Y viene con una puntuación, que es la que se le ha dado. Por tanto, sí están valorados los puestos, sí podemos crear este puesto porque es un tema meramente autoorganizativo, y las valoraciones se han hecho en base a lo que tenemos aprobado. Estará, consideraremos que es más que actualizado, menos actualizado, y habrá lógicamente que renovar el RPT integralmente, y fue lo que acordamos con los sindicatos en la última reunión, que se revisaría el RPT de manera integral. Se hablaba de por qué no se cubren otras vacantes. Ahí lo dijo muy bien el portavoz del bloque. Tenemos una tasa de reposición que nos permite cubrir cada año lo que nos queda vacante el año anterior. En un ayuntamiento de este tamaño la tasa de reposición es muy pequeña. También les digo que si ustedes tienen acceso a las ofertas públicas del 17, del 18 y del 19, verán que se han sacado plazas vacantes en base a la tasa de reposición. Y una de ellas, técnico de urbanismo. ¿Vale? Entonces, yo creo que todos los informes son respetables. Tiene un informe del jefe de servicio que creo que aclara bastante que no se incumple ninguna legalidad. Todo lo que aquí traemos viene recogido en la normativa o en la legalidad o algún decreto de la normativa vigente. Entonces, lógicamente, toda opinión es respetable. Pero, curiosamente, De todos los informes que se les presentan, siempre, lógicamente, como buena oposición que son, recurren a los mismos. Yo en algún momento les pediré una oposición más responsable, porque cuando se habla de trabajadores, creo que tenemos que ser responsables cuando hablamos de trabajo y de puestos de trabajo. Todo lo que traemos fue aprobado en mesas de negociación con la parte social, con el apoyo mayoritario, no de una parte, sino el apoyo mayoritario de la parte social. Creo que el respeto de esto es importante. Entonces, les invito en algún momento a que cojan este RPT y busquen en la legislación qué es lo que recoge sobre una creación, lo que es una RPT, sobre cómo se valora un puesto de trabajo, si existe la libre designación como sistema de provisión o si es ilegal. Les invito a eso, que se abstraigan de cualquier informe y valoren con la ley en la mano, simplemente. Por tanto, por eso traemos esto aquí, por eso no lo hemos modificado, porque este equipo de gobierno entiende que claro que hay que hacer una revisión integral del RPT, fue el acuerdo y es la intención que tenemos, pero es verdad que tenemos que traerla porque más allá de que se han centrado en la creación de un nuevo puesto, se trae una subida de un 0,30% de la masa salarial del 18, que era de aplicación del 19, que se acordó en diciembre con los sindicatos. Y eso es importante para los trabajadores de este ayuntamiento. Por eso la traemos con esas pequeñas modificaciones que pueden parecer absurdas, pero no lo son. ¿Que hay que hacer una modificación integral? Totalmente de acuerdo. También el otro día en comisión informativa, la portavoz del PP preguntó, le dije, nosotros la voluntad la tenemos, claro que sí, pero todo va a estar en los límites que nos marque la ley de presupuestos. Y todos somos conscientes de que a día de hoy una revisión integral para que fuera de aplicación sería imposible. También quiero que sean conscientes para que cuando se traiga a este pleno sepamos de qué estamos hablando, básicamente. No sé si me he dejado algún punto, pero bueno, nada más. Gracias. ¿Alguna intervención? Señora Morea. Moitas gracias. Señor alcalde, podería, respecto ao que acaban de comentar, poderían aclararnos por que necesitamos un xefe de área para a aprobación do PXOM, por favor? Yo creo que ha quedado bastante claro lo que se ha expuesto en general, que el futuro económico y social del Ayuntamiento de Culleredo depende de este plan general, depende de la aprobación del plan general. El área de urbanismo en estos momentos técnicamente está muy mermada en recursos para hacer frente no solo a la aprobación de esta intención, no es incidir en que el técnico opine en un sentido o en otro, eso ya lo tenemos más que analizado, ¿no? De lo que se trata es que si mañana nosotros aprobamos un plan general, tenemos que inmediatamente ponernos a trabajar en él. Hay muchísimas, muchísimas personas, vecinos, ciudadanos y ciudadanas, y muchísimas personas implicadas con el movimiento económico que están deseando la aprobación del plan general para invertir en Culleredo. E invertir en Culleredo supone crecimiento de nuestro ayuntamiento. Y tenemos un retraso importante con respecto a otros ayuntamientos de la comarca que aprueban sus planes generales a golpe de planes sectoriales, ¿eh? Ni siquiera tienen la valentía en muchas ocasiones de enfrentarse a lo que supone un plan general y lo hacen, pues, por sectores. Aquí, pues mira, hay este cachito aquí, vamos a urbanizar. Nosotros tenemos el plan general, transparente, donde cada ciudadano y cada ciudadana pueda ver en todo momento lo que puede hacer. Y lo que no nos preocupa tanto el aspecto anterior a la aprobación del plan general, nos preocupa el posterior, nos preocupa a posteriori, tener los recursos humanos y técnicos necesarios, y un personal cualificado para interpretar la tal cantidad de licencias que se prevén que van a llegar a Culleredo. Y ya no me refiero tanto al ámbito de lo que pueda ser una vivienda unifamiliar o de lo que pueda ser un edificio que se pueda construir en Vilaboa o en O Burgo, que también hay inversores que quieren hacerlo aquí y eso va a suponer un crecimiento importante para nuestro municipio. Me refiero ya más al ámbito industrial y al ámbito de la creación de empleo directo y que perdure en el tiempo. Y eso es lo que realmente a mí me preocupa del plan general. Mire, sinceramente, aparcaría todo lo que es la parte de construcción a cambio de un plan general que nos permitiera ya el desarrollo industrial y de la parte industrial de nuestro ayuntamiento. Porque hay demanda de suelo industrial en nuestro ayuntamiento. Y tenemos que aprobarlo, nos guste más o nos guste menos. Son muchas las empresas y los empresarios, y los invito a que hagan ustedes mismos las comprobaciones. En los polígonos industriales que tenemos en nuestro ayuntamiento, Alvedro, CLT, etcétera, como cada día y cuando se asientan en nuestro ayuntamiento, al poco tiempo les gusta nuestro ayuntamiento, les gusta donde están asentados, y de eso nos tenemos que sentir todos y todas orgullosos, independientemente de dónde militemos, ¿eh? Y están diciéndonos qué pena que no tengamos más suelo industrial en Culleredo para poder ampliar nuestros espacios. Y en eso es en lo que tenemos que trabajar. Y en eso es precisamente, y concretando, y ciñéndome en este punto concreto, porque el punto de la relación de puestos de trabajo, que concretamente se llama modificación de relación de puestos de traballo, incluye muchísimas cosas más. Incluye una demanda histórica de los trabajadores y trabajadoras de este ayuntamiento, que en cierta medida tratamos de concretar con ellos, ¿no? Pero en ese aspecto al que ustedes refieren, es que es importantísimo. Y ustedes probablemente no lo vean, y lo entiendo, pero no lo comparto. Y lo voy a defender hasta el final, hasta las últimas consecuencias. Necesitamos un área de urbanismo fuerte para enfrentarnos al futuro, a la cantidad de demanda que va a haber de suelo en nuestro municipio, porque sabemos que es uno de los principales referentes económicos y sociales, Culleredo, que hay en la comarca. Porque está en una situación estratégica dentro de lo que es el área metropolitana. Y lo tenemos que ver y lo tenemos que reconocer. Tenemos una infraestructura aeroportuaria ahí que nos guste más o nos guste menos, es un potencial para la economía del futuro. Tenemos las mejores infraestructuras de comunicación con el interior y con el exterior. Tenemos un puerto exterior a escasos kilómetros de nuestro municipio. Y ustedes me están diciendo que con un solo arquitecto y con una aparejadora que es suficiente para enfrentarnos a todo ese reto de futuro que va a mover miles de millones en nuestro municipio en beneficio del crecimiento socioeconómico del mismo. Hombre, sería por mi parte una irresponsabilidad manifiesta no ver esa posibilidad. Porque miren, los ayuntamientos no se nutren solo de ideas y de buena voluntad, etcétera. Aquí tenemos que hacer un crecimiento económico del ayuntamiento y en eso está tratando de incidir este ayuntamiento, en que se concreten licencias y que en esas licencias redunden en un crecimiento para que tengamos mayores recursos económicos de cara al futuro y Culleredo sea un referente social y una potencia económica, como ya lo es y como ya hemos visto en estos meses atrás, porque no somos de los que menos autónomos tenemos, ni somos los que menos empresas registradas tenemos en toda la comarca, ¿eh? Y tenemos que crear sinergias con otros ayuntamientos, como pueda ser Arteixo, como pueda ser Oleiros, como pueda ser Cambre, para que sea un crecimiento metropolitano, que nos podemos quedar atrás. No puede ser que cuando vengan los ciudadanos, cuando vengan las empresas a invertir en Culleredo, tengamos amontonados los proyectos por haberle hecho caso a ustedes. Y con todo el respeto lo digo, ¿no? Tenemos que tener un área de urbanismo en condiciones. Y soy consciente de que hay otros departamentos, como bien incidía y como bien han marcado ustedes, que también necesitan de un refuerzo, por supuesto. Pero es que ya desde el mismo día en que nos reunimos con los sindicatos para poder traer esto al pleno, porque si ellos no estuvieran de acuerdo, jamás lo hubiéramos traído, ¿eh? Jamás lo hubiéramos traído. El compromiso fue ponernos a trabajar ya en una nueva relación de puestos de trabajo, una relación de puestos de trabajo que afronte el futuro de los próximos 12 años, ¿eh? Y que afronte el futuro con sostenibilidad, sostenibilidad de los recursos humanos, para que precisamente ese choque frontal que tenemos las administraciones públicas con las leyes que nos imponen desde Madrid, gobierne quien gobierne, por lo que vemos. Hay una máxima en la economía que a veces condiciona lo que es la legislación. Pues que esa RPT, esa relación de puestos de trabajo que va también a incidir en el futuro de nuestro ayuntamiento, porque los trabajadores y trabajadoras de este ayuntamiento, a los que ustedes dicen que no respetamos, los respeto al 100% y cada día se lo demuestro, independientemente de lo que ustedes puedan decir o pensar, ¿no? Lo que le quiero decir es que hay que hacer una RPT sostenible, sostenible que administre bien los recursos humanos necesarios, no sobredimensionada, porque de nada sirve dibujar una RPT con muchos puestos de trabajo que después no vamos a poder. Sí, Permítame no, un momento, si no, es que me parece que me dicen unos vecinos que se ha cortado la emisión del pleno. Ah, sí, entonces, a nós tamén. Quiero decir que se cortó en mi intervención, me están diciendo, y que no aparece. Ya no, sí. ¿Eh? Está el link renovado ya. Se recalentó el dispositivo, tuvimos que volver a... Vale, Vamos a ver. está todo ok. Sí. Vale, gracias por Bueno, eu diría que quedara isto anotado en acta, porque eu non sei se isto compromete o carácter público dos plenos. No, non hai ningún problema. Debería, Todo, o secretario debería ou non? A ver, un momentito, por favor. Vamos a respetar un poquito lo que es un pleno, ¿eh? Sí, pero é unha cuestión de Aquí todo lo que hablan los concejales y que le da autorización el alcalde para hablar, queda recogido. No hace falta a ustedes que lo duden, porque además estarían dudando de la secretaria, no de mí, ¿eh? Entonces, por favor, faltaría más, faltaría más. Perdón, señor alcalde. Podía... Sí. Moitas gracias, señor alcalde. Quería aclarar unha cosa. Nós, desde o noso grupo, claro que queremos que salga o plan de ordenación municipal. Claro que queremos o desarrollo industrial e o desarrollo económico deste concello. Pero, insisto, que ten que cambiar do informe actual este novo xefe de área? Que é o que ten que cambiar dese informe do arquitecto municipal que temos a día de hoxe? No, en primer lugar, todavía non o temos, ese xefe de área. Solo hai un papel que di que o podemos ter. Non o temos. Eu non o vexo por ningunha parte. Ustedes xa o están vendo. Eu aínda non o vin. O tempo pois vai a favor de que o plan xeral se aprobe e o terá que examinar quen este no momento no posto que lle corresponda. Eu non vou a decir quen é o que ten que facer. Non ten nada que ver eso con esto que eso é a provisión de postos de traballo que todavía non está. Hai que facer un proceso de selección, hai que facer unha serie de cousas. A mí non, xa lle dixen que non me preocupa a situación de ahora, me preocupa a posteriori. Igual que A posteriori. Igual que os demás. Me alegro. Entonces, en cierto modo, estamos casi de acuerdo. Señor Chupiño. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Respecto ao de antes, era unha cuestión de orden, non era unha cuestión de interrumpilo. No. Era unha cuestión de orden sobre o desenvolvemento do pleno e respecto da nosa petición de que conste en acta, é unha cuestión expresa que queremos que conste ao marxen do traslado á acta das cuestións que a secretaria considere relevantes para trasladar. É o procedimento habitual. Pois que parece ser que hai unos vecinos que dicen que se cortó Pero la eso comunicación. tendría, en primer lugar, habrá que acreditarlo en su momento. Vale, si es pues. cierto, Sí, se puede acreditar. Que se acredite, por favor, Que si se ha cortado la emisión o no. iba. Saltou unha comisión do BNG do Parlamento de Néstor Rego. Perdón. Perdón, por favor, perdón. Cortouse, eu estaba seguindo o pleno e cortouse na intervención da concelleira do Partido Popular. Saltou ao Congreso a unha intervención de Néstor Rego e a compañeira Alicia avisou a xente para que puidera seguir o pleno. Bueno, pues, un problema, O sea, o estaba vendo eu aquí. Un problema técnico. En todo caso, el pleno está siendo grabado como está siendo grabado siempre. Eu non estou dudando Sí, deso. pero, para que sea transparente y llegue a todo el mundo, o sea, lo que no, no queda constancia de la... Eso es, No es público. No está siendo Que non está sendo público. Pero eso no quiere decir que no sea transparente, ¿eh? No, pero que ninguén dixo eso. Que no está siendo público. Está siendo público. Se está emitiendo. Sí. Bueno, hubo una parte Bueno. y es lo que queremos que conste en acta. Pero puede repetir si quiere usted la intervención. ¿Se quiere repetir? Vale, muy bien. Repita. Un segundo, por favor, que voy a tomar nota de eso. Sí, pero sí. Si repite su intervención, ya queda recogida en directo. Sí, puede empezar. Sí. Sí, adelante. Como decíamos antes, la RPT constituye el principal instrumento organizativo de las entidades locales. Se nos han presentado 4 informes y la conclusión es que la primera, es necesaria una revisión en profundidad de la RPT, ya que durante años la dotación de personal es insuficiente para un adecuado desarrollo de los servicios básicos y se incumple la valoración de numerosos puestos atendiendo a su carga de trabajo. trabajo, dificultad técnica y responsabilidad. Lo han confirmado ustedes, los sindicatos, la Secretaría y la Intervención. Siendo la RPT el principal instrumento organizativo de la entidad local y encontrándose en este estado, ¿nos puede explicar cuándo se va a llevar a cabo una revisión en profundidad? La falta de personal que ponen en evidencia estos informes es la causa de la parálisis del Concello. ¿Son conscientes que esta carga de trabajo que soportan los funcionarios lo único que crea es malestar y desmotivación? ¿Se creen que ahora, haciendo este apaño que pretenden, esto va a quedar solucionado? ¿Son conscientes de la incapacidad que tiene su equipo de gobierno, que sabiendo esto desde hace años no han hecho nada por solucionarlo? Volvemos otra vez a ver en un pleno que lo único que les importa es ir cubriendo meros formalismos, pero que no tienen capacidad de organización ni de planificación a medio plazo ni de nada de nada. Es vergonzoso que presenten hoy esta modificación del RPT que llevan negociando desde diciembre del año pasado, que sean conscientes de la necesidad de una revisión en profundidad y que traigan esta chapuza, porque como dijeron en la reunión con los sindicatos, ahora no da tiempo a hacerla bien. Presentamos esto para poder sacar adelante los orzamentos y ya después del verano nos ponemos otra vez a iniciar las negociaciones. Nuestro grupo municipal no va a ser cómplice de su nefasta gestión de los recursos humanos de este concello, ni vamos a apoyar una propuesta que vulnera la legalidad, tanto esta asignación de complementos de destino y específicos, la libre designación como forma de provisión de la plaza de jefe de área, ni se han molestado en justificar la necesidad de complemento específico en la creación del puesto de oficial de segunda actividad. Ustedes se están riendo de sus empleados públicos presentando esta modificación de la RPT y nosotros no seremos cómplices de esta falta de respeto con ellos. Votaremos no. Muchas gracias. Estamos en turno de que ten usted la palabra. Sí, de acordo, non? Eduardo. Sí. Sí, estamos de acordo. Sí. Vale, bien. Gracias. Sí, unha vez máis, digo, respecto á intervención anterior, era unha intervención por unha cuestión de orden, está recollido no ROM, que en calquer momento se pode intervir por unha cuestión de orden, e así o fixemos, e fixeron outros concelleiros. O que quería que constara en acta é que descoñecemos en que medida compromete o carácter público establecido para os plenos da corporación municipal. Porque, evidentemente, nós non sabemos se foi un momento, se foron varios, ou se foi a prolongación desas interrupcións. Que é un problema técnico? Bueno, pois, ese problema que sea, hai que ver si dá lugar a esa cuestión. Compromete o carácter público, por tanto, a validez do pleno. Ben, respecto da defensa da señora Marta Figueroa, da proposta, é que a vostede volve a traicionar o seu subconsciente, porque fala da potestade do equipo de goberno para autoorganizarse. Será a potestade da corporación. O grupo de goberno propón, pero estamos aquí para decidirlo na plena corporación. Pero claro, a ustedes parece que a oposición non conta. Teñen tan subida a maioría absoluta á cabeza que parece que os traicionan o subconsciente permanentemente. Di vostede que non incumpre a legalidade. Mire, é que non lle corresponde a vostede dicilo. Para iso se piden informes técnicos aos servicios xurídicos. Os servicios xurídicos din que sí incumpre a legalidade. Por tanto, e isto vale tamén para a cuestión do mesón que falou o señor alcalde, e volverei a dicilo despois, ao noso entender, calquera proposta que se somete a informes e que din isto non está ben, esto, non, din moito máis, din isto é ilegal, isto non cumpre coa legalidade que ten que cumplir, o que hai que facer é sometelo á iteración, é dicir, tomar nota do que nos din que non vale, modificar a proposta e volver a someter a informe. E así, hasta que teña os informes favorables. Pero a vostedes se lles igual, traen con todo o descaro, non con un, con dous, dos que son preceptivos, ademais, insisto. Preceptivos, é dicir, quen ten o deber, non o dereito, senón o deber de emitir eses informes, é dicir, si eso, o deber e capacidade de decir si eso se axusta á legalidade, e din que non. Pero, así de todo, a súa opinión parece que. Pasa por encima deso. Tamén fala de que non é certo que a xerarquía remata nas xefaturas de servicio, que xa houbo xefaturas de área e tal. Bueno, en que marco? Como era? Mire, como crearon naquel momento? Igual que agora, porque, bueno, algúns xa estuvemos aquí co alcalde anterior, e tamén víamos como se tramitaban as cousas. Entonces, que usted me remita a algo que funcionou sen saber en que contexto, pois, la verdad é que me ten un pouco a palidez, señora Figueroa. Di que na oferta de traballo servizo a un técnico de urbanismo. Mire, pero que tamén hai unha praza de arquitecto vacante. Vostedes poderían cubrila xa, se quixeran. Sin falta de andar con toda esta historia para crear unha xefatura de área. Como dixen antes, o que fai falta alí é xente que curre, currantes de base. Xefes, creo que xa está a estrutura xerárquica cuberta. Non vayamos contar o chiste aquel da trainera xaponesa, non? Tal, da trainera española, na que fan un informe e concluyen que o único remeiro, había 12 xefes de servicio e un remeiro, e concluyen que o remeiro non rinde, non? Xa, conocen o chiste bueno, en outro momento podemos contalo con máis amplitude, eu creo que todo o mundo conoce. E pide responsabilidade, respeto, fala do voto favorable aos sindicatos, e que respeto eu pido cos informes da quen está obligado a emitilos. Insisto no que dixen antes respecto a como sería o procedimento normal. É dicir, tuvemos esta proposta, dinos que así non vale, equivocámonos, reconocemos a equivocación, vale? E reformámoslo cas indicacións que nos dan e volvémoslo someter informe. Eso sería respeto. O outro non o é. Por tanto, non nos fale vostede de respeto. Respecto do voto favorable dos sindicatos, é que vostedes levan un paquete. Claro, é que vostedes meten no mesmo paquete a cuestión do incremento da masa salarial de 0,30% que está pendente de aplicar. Claro, home, nos ha fastidiado. É que, como as lentellas, non? Nas tomas só as dejas. Buscan o resultado que queren e arman para que saia, non? Din que a revisión integral da RPT que se fará no futuro. Bueno, tendo en conta que isto vén de unha aprobación efectivamente de decembro, bueno, estamos en xullo, non sei cando vai empezar, despois do verán, din. Entonces vai despois do verán para o orzamento de 2021. Entonces, cando se vai aprobar, cando pensan vostedes presentar o orzamento de 2021? Porque a ver se vai ser que crea costumbre traeros en xullo. O señor alcalde dinos que lle interesa moito a área de urbanismo, o desenvolvemento, parece que os demais non. Claro que aos demais nos interesa o desenvolvemento, vale? É a súa interpretación, señor alcalde. Pero miren, fagan o que se lle indica nos informes, apliquen eso do rotulador vermello que dixen antes, e verá como prospera o que son. Eso podían telo feito non este ano, o ano pasado, anterior, anterior, anterior porque tenno ben fácil. Están dicindo o que non pode prosperar dentro do que son. Non é todo. Son determinadas partes. Non é que o digan os técnicos municipais, eu guíome solo polos seus comunicados. É que o di a información pública recollida no informe de medio ambiente da Xunta. Dilles, todo isto non pode ir adiante. Por tanto, teñen ben fácil si queren sacar o que son adiante. Por tanto, señor alcalde, usted quere me trasladar a mí que son eu o que non me interesa. Parece que o que non lle interesa é usted. Que saia adiante un pesón como ten que ir. Dígolle máis, habería que revisar que pasa co equipo redactor. Canto lle pagamos e cal é o prazo de prescripción do seu traballo. Porque, home, iniciaron o seu traballo en 2008. Eu non sei canto plazo tiñan para redactar un PXOM. Un PXOM que non deixa de ser un proxecto que o seu resultado debería ser positivo, e non o é. Por tanto, igual en algún momento teremos que mirar tamén que pasa co equipo redactor, que contrato tiña, que plazo tiña para facer o seu traballo, canto se lle pagou por facer o seu traballo, e ver se efectivamente. ese contrato non cumpliu a súa finalidade, non? Que é o que debería. E ademais dinos que necesitan ese xefe de área para desenvolver os efectos do PXOM. Mire, é que o PXOM, aínda que vostedes o trouxeran esta semana, aínda que volverán a informar, aínda que o trouxeran esta semana para aprobación provisional, tería que ser sometido á aprobación definitiva na Xunta. E ten un prazo para facelo tamén, e non é breve. E, home, parece que todo leva a que no 2020 non o imos ter aprobado, non? Por tanto, que vostedes queiran meter isto na RPT de 2020, porque parece que é urxentísimo, pois, unha vez máis, delata a intención. Pero é que non é que os delatemos nós, é que se delatan vostedes no texto, como lin antes, non? Necesitan, pon unha ficha para aprobar o que son. E insisten na necesidade dun servicio urbanístico forte, e dígolles unha vez máis, hai unha praza de arquitecto vacante que poderían convocar mañá mismo. Por tanto, creo que ningunha das súas réplicas sirve. Unha vez máis, lle decimos que o noso voto será en contra, o voso, o seu, vostedes dirán. Gracias. La señora Marta Iglesias nos habla de su potestad, de la potestad del equipo de gobierno, pero tendrá que cumplir con la legalidad. Y lo que nosotros hemos visto en estos informes es que se vulnera la legalidad. Porque formalmente lo que dice el jefe de servicio es que esto que plantean se podía hacer, pero los informes que tenemos lo que indican es que ustedes lo han hecho mal. Entonces, que por no existir no hay consignación suficiente y adecuada para la dotación económica de todos los puestos de trabajo que aparecen en la modificación de la RPT. Eso aparece en un informe. Desde el 2016, cuando se aprobó la actual RPT, existe un puesto de arquitecto que no ha sido convocado. Desde hace 8 años no se ha cubierto la plaza de jefe de servicio de gestión administrativa urbanística. En el informe de doña Pilar habla también de otros 5 puestos de la subescala técnica que están sin cubrir. Por no especificar, no especifica ni la titulación académica del jefe de área. No hay valoración objetiva de los complementos de destino y específicos. Se quiere proponer por libre designación en vez de por concurso. Sí, incumple la legalidad. Y todo eso lo dicen los informes de la interventora y de la secretaria. No nos lo inventamos nosotros, lo dicen ellas. Tampoco cumple la legalidad la modificación de los complementos de destino de los puestos del apartado 1.1. ¿Por qué homologan estos puestos y no otros? No hay documentación que justifique estas modificaciones. Pasa lo mismo en la creación del puesto de oficial de segunda actividad. Señor alcalde, es que no se han molestado en justificar la necesidad de complemento específico. Desde nuestro grupo pedimos que se proceda a una revisión motivada para no seguir vulnerando la legalidad vigente y para demostrar un poco de respeto por los trabajadores de este concejo. Está perfectamente debatido, temos clarísimo la propuesta que se trae a este pleno, que va justamente en beneficio de lo que este grupo de gobierno considera que se debe hacer puntualmente, insisto, puntualmente, en este ayuntamiento. Sometemos a votación a proposta. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Non hai. Sometida la propuesta a votación, resulta aprobada con los votos a favor del Grupo Municipal PSOE, los votos en contra expresados de todos los demás grupos políticos, abstenciones no. Vale. Antes de pasar al punto 2, de pasar ao punto 2, comprobar que se este empeza dicindo correctamente o pleno, si hai algún momento na fase do pleno que tal, bueno, pois nos fan unha seña e procedemos a paralizalo momentaneamente. Lle parece ben, secretario? Sí. Punto número 2, proposta sobre a aprobación inicial do orzamento do 2020. Ten a palabra a concelleira de Facenda, dona Marta Iglesias. Bos días. Traemos hoxe para a súa aprobación polo Pleno o presuposto para o exercicio 2020. O presuposto do Concello de Culleredo para este ano caracterízase pola conxelación dos impostos, das taxas e dos prezos públicos, pola ausencia de débeda, polo forte incremento en axudas sociais e subvencións e tamén unha gran inversión que servirá para dotar de novos servicios e infraestructuras ao noso concello. Para o goberno municipal, o máis importante son as persoas e o seu benestar. Por iso, o proxecto que hoxe presentamos está pensado para axudar a que os nosos veciños e veciñas poidan superar as consecuencias da terrible pandemia xerada polo coronavirus, polo COVID-19, e poder mellorar con estes orzamentos a súa calidade de vida. O que máis nos preocupa neste momento son as situacións de emerxencia social e tamén, como non, nas datas nas que estamos, estar preparados para un posible rebrote. Así como principais novidades destes orzamentos con respecto aos do derradeiro ano, destacan a forte suma adicada a servicios sociais, casi 5,5 millóns de euros, o que supón un incremento de 1.326.000 euros con respecto ao ano pasado, e é de destacar que desta cantidade, uns 600.000 euros son destinados para prestacións de emerxencia e integración social, PEIS, e 1,5 millóns para axuda a domicilio. Adícanse uns 880.000 euros para fomento do emprego, dos cales, tamén como consecuencia do COVID, 250.000 son para subvencionar o tecido empresarial e apoiar as microempresas do noso concello. Dótase unha partida tamén para gastos en suministros derivados do COVID-19. Adícase unha partida para axudar ás comunidades a sufragar as inversións en espacios privados de uso público. Casi duplicamos o importe previsto para as subvencións de educación, para poder subvencionar as becas comedor, e adicamos a inversión máis de un 20% máis que o ano pasado, uns 6.656.000 euros, cos que pretendemos mellorar pois a seguridade viaria, os centros sociais, as instalacións deportivas, os parques e xardíns, etc. O proxecto de presuposto que se presenta hoxe para a súa aprobación polo Pleno é este un proxecto equilibrado en gastos e ingresos por un importe de 27.554.609 euros con 46 céntimos respectivamente. A subida que experimenta o orzamento é de 2.427.365 euros, o que representa unha porcentaxe dun 9,7% con respecto ao ano anterior. O proxecto de presuposto que aquí traemos foi dictaminado favorablemente na correspondente comisión informativa, contén toda a documentación necesaria e legalmente vixente, foi confeccionado de acordo con todas as normas vixentes. Estes orzamentos cumpren cos obxectivos de débeda pública e co principio de estabilidade presupuestaria. Os ingresos previstos, como decía, increméntanse nun 9,7%, 27.554.609,46 euros, e a previsión de ingresos está realizada en base á liquidación do ano 2019, do avance da liquidación do ano 2020 e a criterios técnicos á vista das mismas. Os ingresos que se poidan producir a maiores contabilizaranse normalmente no exercicio seguinte con incorporación de remanentes ou a través dunha modificación complementaria dos orzamentos. O presuposto finánciase íntegramente cos impostos directos e indirectos, taxas, transferencias corrientes e ingresos patrimoniais, non sendo necesario acudir a ningunha operación de crédito. A subida experimentada débese fundamentalmente á incorporación dos fondos FEDER, transferencias corrientes e de capital, dado que as taxas e os impostos neste concello xa levan máis de 4 anos sin subirse. Nós non somos partidarios de consignar futuros ingresos mentras estos non se concreten legalmente, xa que son posibilidades, pero non son realidades a día de hoxe. Esta prudencia coa que actuamos é a que nos permitiu liquidar nestes derradeiros exercicios con superávit. En canto ao capítulo de gasto, tenta dar resposta ás necesidades máis urxentes en materias de inversión, e no capítulo de persoal contén os gastos necesarios para as previsións de persoal. E en gasto corrente contén as cantidades necesarias para facer fronte aos contratos dos diversos servicios municipais, o mantemento dos servicios e os edificios públicos. Comezando polo capítulo 1 de gastos de persoal é de casi 8 millóns de euros e increméntase o 2,6%. É un incremento necesario para poder facer fronte ás previsións nesta materia pactadas cos sindicatos e o incremento salarial máximo previsto polo Goberno que poden acadar as retribucións no ano 2020. O capítulo de persoal tenta dar resposta ás necesidades de persoal do Concello das diversas áreas e o plan de emprego negociado coas entidades sindicais, dotándose as prazas vacantes que previsiblemente poden ser cubertas de conformidade con a legislación vixente e consígnanse os créditos necesarios para facer fronte ás retribucións do persoal municipal. O capítulo 2 de gastos en bens correntes e de servicios é de 11.184.101 euros con 35 céntimos. Este capítulo increméntase un 2,9%. Este capítulo rexistra os incrementos necesarios para poder facer fronte ás necesidades. E as partidas máis importantes continúan sendo as dedicadas á dotación dos créditos destinadas ao financiamento dos servicios públicos, mantemento de parques e xardíns, alumbrado público, limpeza diaria de edificios, servicio de abastecemento de auga e o benestar das persoas, servizos sociais, fomento do emprego, sanidade, educación, cultura, deporte. Este ano é de destacar tamén, bueno, que hai que facer adicar unha partida exclusivamente para gastos COVID, para poder facer frente aos gastos de xeles, mascarillas, EPIs e todo o que agora necesitamos que nunca antes se necesitou. Os capítulos 3 e 9, gastos financieiros, intereses e pasivos financieiros, que serían amortizacións de préstamos, quedan abertos con unha partida con unha cantidade simbólica de 1.000 euros cada un, pois neste momento non hai ningunha débeda bancaria pendente, polo que non se prevén nin gastos financieiros nin amortizacións. O capítulo 4 de transferencias correntes é de 1.722.950 euros. Increméntase en 801.000 euros, é dicir, un 86,9% con respecto ao ano pasado. Co fin de subvencionar as entidades sin ánimo de lucro e as prestacións económicas de emerxencia social, así como os compromisos de achega adquiridos polo Concello co Plan de Transporte Metropolitano, o Consorcio das Mariñas e o financiamento dos gastos de mantemento das escolas infantís e o centro de día xestionados pola Xunta. É de destacar o incremento que sufre este capítulo por mor da consignación realizada nas partidas de subvencións que teñen como finalidade facer fronte aos efectos derivados da emerxencia social provocada polo COVID-19, como son as prestacións de emerxencia e integración social, e destacar que se incrementan os PEIs en 350.000 euros, o apoio a microempresas, autónomos, comercios e outras subvencións de nova creación como as dedicadas ás bolsas comedor en educación e as axudas a comunidades de veciños para que poidan invertir en espazos públicos de uso privado. O capítulo 6 de inversións representa un 24,15% do orzamento, increméntase un 20,10% e ascende á suma de 6.655.955,03 euros, o que é unha boa noticia para o noso municipio porque nos permitirá dotar novos servicios e infraestructuras para o concello. A subida débese, como vostedes saben, fundamentalmente á consignación dos investimentos comprometidos para o desenvolvemento da Estratexia de Desenvolvemento Urbano Culleredo Vivo. Este orzamento implica un especial esforzo para acometer neste exercicio a contratación das inversións incluídas na Estratexia de Desenvolvemento Urbano Culleredo Vivo por un importe de casi 3,5 millóns de euros. As inversións a realizar, así como o seu financiamento, aparecen desglosadas no anexo de inversións que forma parte deste orzamento, e o proxecto de presuposto que hoxe presentamos recolle inversións que consideramos máis urxentes. E podemos destacar, por exemplo, que se adica á rede viaria 2.133.000 euros, a infraestructuras deportivas 620.000 euros, a parques e xardíns 725.000, a rehabilitación de centros sociais 1.051.558, bueno, etc. Como se pode observar, presentamos uns orzamentos cribles e prudentes, tanto en ingresos como en gastos, cribles porque nos derradeiros anos as liquidacións que presentamos dos mismos foron positivas, xenerando novos remanentes de inversións, e prudentes porque as derradeiras liquidacións os ingresos superaron os gastos en importantes cuantías. Coa aprobación dos mesmos, entendemos que se mellorarán sustancialmente os servicios que se prestan aos cidadáns e, como consecuencia, a súa calidade de vida. E xa para rematar, quero agradecer a todas as persoas e a todos os traballadores que traballaron para sacar adiante estes orzamentos e a todas as persoas que fixeron aportacións, tanto a título individual como a título colectivo, para que estes orzamentos sexan máis xustos, máis participativos e que traten de dar resposta aos problemas e inquietudes da cidadanía. Por todo eso, solicito o voto favorable para os mismos. Moitas gracias. Intervención? Moitas gracias, señor alcalde. En primeiro lugar, dicirlle que non vai sin tempo a elaboración e redacción dos orzamentos do ano 2020. Nos los presenta o 22 de xullo do 2020, transcurridos 7 meses do ano 2020. Si nos descoidamos, levamos os presupostos para o ano 2021. Unha vez máis, a indiferencia pola súa parte e a indiferencia hacia os culleredenses deste equipo de goberno. Presenta un documento de orzamentos sin consensuar previamente cos membros da oposición, sin ter en conta as súas demandas, importándolle moi pouco as demandas e necesidades da veciñanza, do pequeno comercio, dos autónomos, da pequena e mediana empresa. Entendemos, por outra parte, que o retraso da aprobación dos orzamentos é motivada pola ineficacia do goberno municipal deste Concello de Culleredo, dándolle tempo a este goberno de presentar uns orzamentos máis axeitados e específicos para o momento que estamos a vivir no noso país, como é o COVID-19. Aclarándolle que desde Alternativa dos Veciños de Culleredo nos preocupa tamén o benestar dos nosos veciños e preocúpanos a situación actual que estamos a vivir e que viviremos. Vendo estes orzamentos, sería interesante especificar e concretar máis detalladamente donde van destinados os impostos dos culleredenses. Concordamos coa interventora municipal de que ditos orzamentos son moi ambiciosos, ou dito coloquialmente, un pouco inflados. Pero se vostede o di, é que o terá moi claro. Se non é vostede, será a súa concelleira de Facenda. Como di no seu informe, a concelleira de Facenda, trátase duns orzamentos creíbles e prudentes. Entendemos que son creíbles pola súa parte, polo cargo que ocupa como concelleira de Facenda. E prudentes podémoslo entender si se refiere ou se entende como prudencia que non se entere a veciñanza, a oposición, do que está a facer o equipo de goberno municipal. Dende a Alternativa dos Veciños de Culleredo, consideramos que son uns orzamentos oscuros ou dito de outra maneira, pouco transparentes. E permítame que lle diga o pouco creíbles, xa que o papel pode con todo. Dito todo esto, dicirlle que dende a Alternativa dos Veciños de Culleredo o noso voto vai ser non a estes orzamentos, tan pouco transparentes e, perdoe, creíbles. E, por certo, non se olvide de contemplar unha partida presupuestaria para o arranxo da Praza de Galicia do Burgo, xa que, se non me equivoco, hai unha sentencia xudicial que obriga a reparar dita praza ao Concello de Culleredo. E tampouco esquece de elaborar as bases de axuda aos autónomos deste Concello de Culleredo, xa que cando cheguemos algún autónomo vai ter que finalizar a súa actividade e, por desgracia, vai ter que facer medrar a listaxe de paro deste concello. Estes dous puntos son dúas realidades latentes a día de hoxe no noso concello, igual que outras máis que iremos vendo ao longo desta legislatura. Moitísimas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Morelle. Ten a palabra o señor Sotillo. Moitas gracias, señor alcalde. Señor Eduardo, creo que tes que activar o micro. Ahora sí. Ahora xa sí. Xa está. Perdón, un segundinho. Estamos casi, ¿no? Sí. Moitas gracias, señor alcalde. Mire, paso ahora a detallar o que lle vou dicir. Desde o BNG queremos presentar unha emenda á totalidade dos orzamentos, acolléndonos ao artículo 88 do Reglamento Orgánico Municipal. Paso a detallar o porqué. Hoxe, por fin temos a oportunidade de debater os orzamentos 2020. Parece unha broma de mal gusto. Estar debatendo a 2 de xullo, vencendo o sétimo mes, e a falla dun mes para a exposición pública que habrá que sumar o orzamento do exercicio presente. Lembremos que vostedes teñen maioría absoluta. Lembremos que se fartaron de decir que precisaban da maioría absoluta porque o bloque lles bloqueaba os orzamentos. Non só nos seus mítines, que aló vostedes o que contan alí, en reunións oficiais, no Consello Sectorial de Obras e no Consello Xeral de Participación Cidadá. Lembro, con todo o descaro e sen o menor pudor dixeron: agora que temos maioría absoluta non teremos problemas en aprobar o orzamento en tempo e forma. Literal. Xa non tiñan vostedes o obstáculo da oposición. Xa falei desto no punto anterior, a cuestión como obstáculo. Pero a incapacidade é tanta que tiveron que cambiar tres veces de excusa. Os fondos EDUSI precisaban que os proxectos estiveran completos. Donde están? Donde se poden ver? Eso, polo que supostamente estábamos agardando, é posible verlo en algún sitio. Achegaron vostedes na documentación para este pleno? Non. Porque as partidas do SEDUSI seguen vindo no anexo de investimentos agregadas, sin desglosar. Calcadas do exercicio 2019 en casi todas elas. Porque vostedes na súa incapacidade non foron quen de executar nada e teñen un SEDUSI a 4 meses para finalizar o prazo e seguimos sin ver os proxectos. Pero non tiveron pudor en dicir que era o motivo do retraso dos orzamentos. Cando concellos como Cambre ou A Coruña ou Arteixo teñen EDUSI e teñen os orzamentos aprobados no seu tempo. Xa non engañan vostedes a ninguén, non teñen capacidade para facelo. Rematóuselles o crédito, o domingo pasado non tiveron un avance. A valoración dos contratos dos servicios foi a segunda das excusas para non ter o orzamento a tempo. Sei que ían atender as exixencias da oposición e preparar as valoracións das licitacións dos servicios e incluílas no orzamento. Onde van? Outra mentira máis. Non hai un só documento coa documentación do orzamento a este respecto. Minten vostedes máis que falan. Terceira excusa, sen poñerse vostedes rubios por acudir a unha situación de pandemia, de alarma, de preocupación de todo o mundo, os orzamentos retrasáronse pola COVID. Non teñen vostedes vergonza. Desculparse non vai con vostedes, considerar algúns temas sagrados tampouco. E chegamos ao mes pasado, onde dictaminan vostedes os orzamentos na comisión. Xa estaba todo preparado, decían, vai, desta agora vai. E durou unha noite a ilusión. Ao día seguinte, en Xunta de Voceiros, bota por diante a tenente de alcalde para recibir as críticas, non dá a cara ao señor Riobó, e resulta que os orzamentos non poden ir a pleno o mes pasado porque lles falta un trámite. Teñen que modificar a RPT. Vimos de escoitar o debate de por que era ese o retraso. Queren crear un posto de libre designación para ter outro arquitecto que lles aprobe o que son. Hai que ter valor. Pero, por se Pepe Gotera e Otilio estuveran de vacacións, aquí temos o goberno municipal, que ten que mandar unha modificación da convocatoria dun pleno de 2 puntos na orden do día, porque se equivocaran na orden a tramitar, poñían por diante o orzamento da aprobación da RPT cando unha cousa non pode ir sin a outra. A veces teño a sensación de que vostedes non pasarían un psicotécnico deses que se fan para quitar o carnet de conducir. Cando os ves a vir no coche, ves de apartar da acera. Como van vostedes facer un orzamento se non son quen de convocar un pleno como Dios manda? Pero ben, xa o temos aquí, xa temos aquí o orzamento, imos avaliar. Volven calcar vostedes todos os orzamentos de DUSI que saían en 2019. E din que o orzamento aumenta e que volvemos a meter partidas que non se executaron. E iso é así porque non foron quen de tramitar en 3 anos nada dos fondos EDUSI. Atrévome a avanzar que imos perder os 3 millóns de euros EDUSI. Estou convencido. Vostedes son así de incompetentes. En realidade, vou matizar un pequeno matiz. Sí que houbo licitacións de EDUSI. Deses 3 millóns, licitáronse 60.000 euros. Os centos de miles de euros da xestora que se lle vale tamén, pois tamén hai que sumarlos seguramente. É dicir, dos 3 millóns de pico de euros que nos dan, pois licitamos respecto da xestora que encargamos, que nos vale moitos cartos. O estrano é que, tendo o ano pasado uns fondos de 3 millóns de euros de DUSI incluídos nos orzamentos, e non se tendo executado nada, houbera só 200.000 euros de superávit. Eu pregunto que foi de todos eses cartos que non se executaron. Do demais, tiveron que anular a licitación de mellora do Centro Social de Celas, que estaba iniciada. Pode haber, a día de hoxe, calquera que se achegue ao perfil do contratante. Anulada. Non explicaron nunca por qué. E, por certo, neste orzamento non vai. Desconocemos si é que xa se olvidaron desa cuestión. En realidade é raro que haxa algo licitado, porque os fondos europeos do EDUSI obrigan nas súas bases a que sean participativos, e son moi estrictos neso, non é algo voluntario. E xa sabemos que están sen constituír aínda en tempo e forma os órganos de participación. Lembren, tuvemos que avisarlles de que era un acto nulo. A nosa compañeira non foi convocada. E de actos nulos derívase actos nulos. E aínda non foron quen de solventar a chapuza que fixeron. Que desastre! Imos perder os fondos EDUSI. Como vai decidir a participación nos fondos EDUSI un organismo que está sin constituír? Quen tomou a decisión daquela de destinar 60.000 euros dos EDUSI á ampliación do Centro Social de Fonte Culleiro? Donde vai as prerrogativas que establece ou as bases dos fondos EDUSI para tomar esa decisión? Se non existe o órgano formalmente, quen decide? Lembran os concelleiros e concelleiras que estaban no Consello Xeral de Participación Cidadá? Remítome aquí aos compañeiros que participaban en ese proxecto, a señora Izaskun e o señor Eduardo. Lembran vostedes a faculta do señor Viubó cando nega o uso da palabra aos presentes e apúrase a levantar a sesión para o que se fale despois non conste en acta? Pódese ser máis ruín. E lembran o que alí o señor Riobó presenta como unha lista supostamente consensuada? Outra vez, plato de lentejas, se non as tomas, las dejas. No BNG sí que o lembramos. Temos aquí a lista que se pasou na acta despois do aprobado. Miren, proxecto de cubrición do campo da festa de Almeiras, 18.150 euros, avanzaron valoracións. Aceras da Rúa da Rigueira e Rúa San Xiao, 100.000. Rehabilitación e acondicionamento do Polideportivo Municipal de Tarrío, 695.000 euros. Melloras en seguridade mediante sinalización en Ceras e Montesado, 35.000. Reforma e ampliación do Centro Social de Sueiro, 201.000. Ampliación Centro Cívico de Sésamo, 123.000. Redacción, proxecto de ampliación do Centro Social de Castelo, 12.000. Reforma integral do Centro Social de Oro, 80.000. Cerramento lateral da pista polideportiva de Castro Laxo, 80.000. Onde están estes investimentos? No anexo de investimentos, no documento donde deberían estar. Non están. Son o acordado supostamente alí, proposto por vostede. Era, xa digo, lentejas, las tomas ou las dejas. Pero aínda así, aínda con todo eso, vostedes non o trasladan ao anexo de investimentos. Ningún deses investimentos aparece detallado aí. O que non está no orzamento non existe, según axioma comúnmente aceptado por todo o mundo. É a propia interventora quen lles exixe concreción nas partidas do anexo de investimentos. Así non vale, conclúe. O informe da interventora é demoledor, non dá por boa a documentación do orzamento. Para alén de aquelas obrigas legais que lles acabo de lembrar, existen, ou deberían existir, outras obrigas lexítimas que vostedes contraeron cando cacarexaron promesas a tutipleni. Imos lembrar algunhas. Algún carto destinado á piscina municipal, aínda que sexa simbólico, para facer o proxecto. Non. Algo para a mellora da fonte da Balsa, ese rueiro que vostede pretendeu burlar e humillar nas eleccións municipais con unha caseta de obra nos palais de baldosas, como se alí se fora a facer algo, e retirounas despois. Unha pequena partida, aínda que sexa, para facer un proxecto que sexa algo máis que unha infografía que mandaron ao periódico. Non, ningún solo euro. Os campos de fútbol que vostede pregoa, o de Culleredo, o do Portálego, nada, ningunha referencia. Arranxou iso si o da súa parroquia. Debe buscar que faga unha estatua ao lado do Cabaleiro. Centros sociais de Boedo, Sésamo, Sueiro, Orro, Castelo, todos promesas súas, compromisos que son fume, nada máis. Agora que hai que concretalo, poñendo no documento que compromete, nada. O Boulevard de Vilaboa, esa gran avenida urbanizada que hai no orzamento para iso, nada. Camiño de Oro a Ledoño, aprobado por unanimidade en pleno o seu. o rescate? Temos algo previsto para cando rescatemos os terrenos que ocupaba ese camiño e o volvamos a convertir en un camiño público e habilitalo para o tránsito? Nada. Soubemos pola prensa que temos unha sentencia que nos obriga a reparar a Praza de Galicia en canto á cuberta de garaxe soterrado que hai alí debaixo. Teñen vostedes unha petición de información do BNG feita hai semanas ao respecto. Publiquen vostedes o proxecto do que hai que facer alí, publiquen a valoración e, en particular, déanlla ao BNG. Temos dereito como grupo político municipal a coñecer esa sentencia e coñecer o proxecto e a valoración do que temos que facer alí. Petición metida no rexistro hai semanas. Non a atenderon. Vostedes saberán o que agochan. Nós temos que supoñelo. Están a facernos a mesma ocultación que pretendía no seu momento o señor Sacristán, co pago de aquela sentencia pola parcela do Colexio Ría do Burgo, lembran? 1.560.000 euros que houbo que suplicar ao xuiz que nos aprazara porque comprometía gravemente as finanzas municipais. Pois a min aquí, con isto da Praza de Galiza, chega a can. Entre que non aproban partidas para ningunha das propostas do Consello Xeral de Participación Cidadá e que non queren contar para que son os 500.000 euros que van para terreos do anexo de investimento, que volven a ir, xa iban o ano pasado, non se deberon executar. E non coñecemos cal é o proxecto de valoración da reparación da Praza de Galiza, como acabo de explicar. Hai motivo dabondo para que non poida prosperar este orzamento nos termos que está redactado. Que prospere a emenda á totalidade do BNG e que volvan vostedes revisar a documentación para que cumpran as exigencias legais e lexítimas e que tamén lles pon interventora, dependerá do que votemos. Non se recolle, di a interventora, non se recogen en su totalidad as previsiones del artículo 13 del Real Decreto 500/1990, apartados 3 y 4, relativas a la identificación de los proyectos incluídos en el anexo de inversiones. Dillo a interventora, decímolo desde o BNG e tamén nos facemos eco do que di a interventora. Cuestións como a turbidez dos fluxos de pago dos nosos recibos da auga e do alcantarillado, que non se sabe moi ben por que lle estamos pagando auga a Emalsa, por que pagamos a Gestagua cada trimestre, si o que se recauda non lo transfiren. Eu creo que iso merece un capítulo aparte que algún día abordaremos. Os dereitos no concepto 30-100 que nos comenta a interventora sobre a taxa de depuración de augas residuais tampouco dan unha explicación convincente de a que se debe, son 500.000 euros. Por todas as cuestións anteriores, é polo que queremos presentar unha emenda á totalidade. Vostedes non incluyen ningunha desas cuestións que detallamos e que son preceptivas, en particular, o que foi aprobado no Consello Xeral de Participación Cidadá, con todos os atrancos que eu acabo de comentar, e o arranxo da Praza de Galicia, que parece ser que temos que cumplir por sentencia judicial. É unha obriga. Por tanto, pido que se someta a votación a nosa emenda á totalidade do orzamento. Moitas gracias. En marzo del 2019 se aprobaron los presupuestos del año pasado. No era yo todavía concejal, pero escuché desde esta sala las duras críticas que todos los partidos de la oposición le formularon por un retraso injustificado en presentar y aprobar el instrumento de planificación por excelencia que son los presupuestos. Durísimas críticas de la oposición a las que usted, apuntando ya maneras, las despachó en un miren ustedes, este es el precio que hay que pagar por no disponer de una mayoría absoluta, por tener que consensuar los presupuestos con un grupo político, la Marea Vecinal. Un grupo que apostó por el interés general del Concello, no como otros partidos que solo buscan y están pensando en las próximas elecciones municipales. Pois mire usted, señor alcalde, en mayo del 2019 usted fagocitó a aquel grupo que le apoyó en aquellos presupuestos y que con relación al que han ejecutado ustedes no se parecen nada a los mismos. Pero lo cierto es que ustedes sí tienen ahora mayoría absoluta desde mayo del 2019, por decirlo claramente, superabsoluta. Estábamos en condiciones de haber tenido este debate en el mes de octubre o de noviembre del 2019, para que en para aprobar los presupuestos del 2020. Y si el año pasado fue el tema de la mayoría absoluta, este año pues será la extemporaneidad de unas elecciones generales en noviembre, la previsión de ver si se formaba o no se formaba gobierno, si se aprobaban los presupuestos generales del Estado, si el Ministerio de Hacienda nos dejará gastar más. Después nos dijo que si faltaban los contratos, que si el EGUSI, que si el coronavirus, que si la RPT. Busque la excusa que quiera. Lo cierto es que trayendo usted hoy, en julio del 2020, para aprobar estos presupuestos del mismo año, es un irresponsable, un absoluto irresponsable. Y trata con absoluta indignidad a los representantes de esta corporación, por lo menos a los representantes del Partido Popular, a sus votantes y a los vecinos de Culleredo. Señor alcalde, viendo lo visto en este año que llevo en la corporación municipal, no tengo ninguna duda de que usted preferiría aprobar en este debate los presupuestos del 2020, del 2021, del 2022 y del 2023. No tengo ninguna duda al respecto, porque no deja de ser para usted otro formalismo que en este año ha alcanzado el paroxismo de la irresponsabilidad y de la falta de planificación a la hora de definir a dónde quiere llevar el ayuntamiento y cómo lo vamos a hacer. Si entramos en el análisis de los presupuestos en sí, podemos concluir que el aumento del 10% de los ingresos con respecto al ejercicio anterior parece demasiado optimista. Y no lo decimos nosotros, lo dice la interventora municipal en su informe, justificándolo que tanto en el 2018 como en el 2019 solo se ejecutaron 21 millones de euros, por lo que no parece muy creíble este aumento. Con respecto a los gastos, siguen siendo los capítulos 1 y 2 a los que destinan el 70% del presupuesto. Pero aún así queda de manifiesto que la dotación de personal es insuficiente para un adecuado desarrollo de los servicios básicos, tal y como vimos hoy en el debate del punto anterior. En el capítulo 4 de transferencias corrientes solicitamos que se promuevan procedimientos de subvenciones de concurrencia competitiva para que terceros puedan acceder a las mismas a través de procedimientos de publicidad, objetividad e igualdad, evitando así la arbitrariedad a la que estamos acostumbrados. En el capítulo 6 de inversiones a realizar por el Ayuntamiento, nuevamente no se identifican proyectos incluidos en el anexo de inversiones, aumentando en más de 1 millón de euros el capítulo 6 con respecto al año pasado. Pero aún así volvemos a ver proyectos que ya estaban presupuestados para el año pasado que nuevamente aparecen en este presupuesto, lo que indica que existe una pura y dura inacción e inercia de proyectos iniciados en años anteriores. Se trata de un documento continuista que arrastra partidas desde hace varios años que si no se han llevado a cabo hasta ahora, tampoco se van a llevar a cabo en estos 4 meses que quedan de ejercicio. Detectamos también que no hay una sola bajada de impuestos municipales. Debido a los efectos del COVID en la economía tanto de las empresas como de las familias, desde nuestro grupo municipal le presentamos una serie de propuestas en esta línea, pero comprobamos que no se han tenido en cuenta. Es más, todo lo contrario. El Concello tiene previsto recaudar 3,5 millones de euros en multas y sanciones, un 7% más con respecto al año pasado. Prepárense, vecinos, anden con ojo con lo que se nos viene encima. El Concello además tiene un remanente de 9 millones para reducir impuestos y tasas a los ciudadanos, y que se debe a que no se han ejecutado los anteriores presupuestos. Pero el problema es que tampoco estos actuales, porque finalmente entrarán en vigor en septiembre, lo que hace que sean unos presupuestos irreales y prácticamente imposibles de cumplir. No ha habido diálogo ni se han escuchado propuestas. Es más, en una junta de portavoces y con tono amenazante usted nos dijo que no pensáramos en sacar rédito político de las medidas propuestas por la oposición, que unas, los técnicos, las habían confirmado que no se podían cumplir y otras que ya las habían pensado antes ustedes. Ese es el diálogo que le caracterizó. Nuevamente vemos que se olvida de Vilaboa, demostrando que en esta zona de Culleredo y quienes viven en ella no existen para el gobierno municipal. Hay que ser serios, serios y responsables, porque defendemos el interés general y estos presupuestos no están orientados al interés general. No reconocen en sí partidas suficientes para definir una auténtica política social orientada a las familias que van a necesitar recursos económicos. No existe. Hay unos servicios sociales saturados. No existe una clara política municipal de vivienda. No, tampoco existe. No se hace nada con respecto a esta materia. Se vienen aportando los mismos datos que hace 25 años sin que se concreten las bases de una política municipal en materia de vivienda. Hay una ausencia de políticas de infancia, de políticas destinadas a los mayores, a la mejora de la calidad de vida en los barrios. No existe una política de ayuda a la pequeña y mediana empresa. No existe una política de ayuda a los autónomos. No existen prioridades que estén jerarquizadas. Solamente leer la memoria de la alcaldía se ve que todo aquí es una improvisación. Si me permite, reiterando y parafraseando la antigua canción de Paco Ibáñez, todo en ti fue naufragio, se le podrá decir dentro de muy poco, señor alcalde. Y quiero que quede claro que para nuestro grupo municipal siempre es prioridad este gasto, antes que beneficiar el interés privado de uno u otro sector empresarial, como hace usted contratando a dedo, beneficiando a unas empresas en detrimento de otras y sin seguir los procedimientos legalmente establecidos. Señor alcalde, en un concello en el que cada vez es mayor el porcentaje a gastar y a contraer obligaciones sin que existan partidas presupuestarias, sin que existan procedimientos de contratación que lo legalicen, en una situación que ha alcanzado el año pasado los 9 millones de euros en reparos de intervención porque no se ajustan a la legalidad, dígame qué sentido tiene debatir unos presupuestos extemporáneos. 9 millones de euros. Hemos batido el récord, pero no de la provincia de La Coruña ni de la Comunidad Autónoma de Galicia. Hemos batido el récord de todos los ayuntamientos de España. Ni tan siquiera Madrid, la capital, ha alcanzado ese porcentaje del 35% de presupuesto en gastos que no han seguido procedimientos establecidos en la legislación y que han sido objetos de reparos por la interventora municipal. A esta situación se le suman los contratos de servicios municipales básicos prorrogados tácitamente sin capacidad ni voluntad política de aprobar y de sacar a concurso. Si nos vamos a la página 89 y analizamos el capítulo de gastos, vemos que nada de lo que ahí aparece tiene contrato, como puede ser el suministro de abastecimiento de agua, su depuración, la limpieza viaria, parques y jardines, ayuda a domicilio, alumbrado público. Dígame usted, ¿qué confianza merecen estos presupuestos cuando ustedes no son capaces de ejecutarlos en el día a día y no son capaces de dar cobertura a los servicios municipales que se están prestando en este momento de forma contraria a la legalidad? Estas dos cuestiones que le he planteado, reconocimiento extrajudicial de obligaciones, prestación de servicios públicos esenciales por empresas privadas sin contrato y sin procedimiento legal que la ampare, sus concejales son conscientes de lo que están firmando. Señora Marta Iglesias, señor Carlos Liñares, sois conscientes de lo que estáis firmando. Ustedes son conscientes de la responsabilidad patrimonial y penal. Son conscientes, según el artículo 408 del Código Penal, que si faltan a la obligación de su cargo, dejando intencionadamente de promover la persecución de los delitos de que tengan noticia de sus responsables, incurrirán en una pena de inhabilitación que va de 6 meses a 2 años. Señores concejales, duermen tranquilos por las noches. Porque creo que con esto que pasa en este ayuntamiento, la próxima vez que salgamos en el telediario no será por los paseos en Harley o por los ocurrentes bandos de alcaldía. Vamos a tener materia para cubrir varios telediarios. No sé quién es el último de la lista, un tal Antonio Becerra. Puede empezar a calentar porque antes de que termine esta legislatura creo que entrará de concejal. Porque ustedes harían lo mismo. Porque si ustedes estuvieran en mi posición, hubieran adoptado medidas que nuestro grupo municipal está estudiando por las gravísimas consecuencias que puede tener. No se puede hipotecar un ayuntamiento de esta forma. Y existe una relación con el formalismo que enmascara una realidad turbia que no tiene ninguna justificación. Me hablaba usted en el pasado pleno que me olvidaba de una de sus muchas responsabilidades, haciendo mención usted a su condición de miembro de la FEGAMP. Pues mire, señor alcalde, yo le animo a que pregunte, a que pida consejo al presidente de la FEGAMP, a su amigo y colega alcalde de Villagarcía, que también tiene mayoría absoluta y tiene los presupuestos aprobados desde el 9 de enero de este año. Tome nota de este tipo de alcaldes y déjese de vender tanto humo, porque de vender tanto humo va a provocar tal humareda que nadie, que es lo que usted pretende, pueda ver la verdadera realidad. Y su realidad es la de un fracaso anunciado. Muchas gracias. Bueno, es lamentable tener que escuchar sus comentarios con amenazas veladas, con cuestiones que lógicamente si ustedes tienen pruebas, ustedes saben lo que tienen que hacer. No. Pero amenazas veladas, lo que me parece lamentable, en un pleno de estas características, tener que escuchar todo lo que usted ha dicho. Y cada día, bueno, usted lo decepciona cada día, pero usted cada día me decepciona más. Está claro que no vive en este ayuntamiento. Procedemos a votar o presuposto. Espera, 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 estoy probando. Si me permite, señor alcalde, temos dereito a unha segunda ronda de intervención. A favor de la enmienda a la totalidad vota el Grupo Municipal BNG. En contra de la enmienda a la totalidad vota el Grupo Municipal PSOE. Alternativa dos Veciños y Partido Popular se abstienen. Si me permiten que tome nota.